O Concello remitirá á Xunta un informe técnico no que reitera a súa oposición á renovación da autorización ambiental integrada para a factoría de Ence. O documento recolle tres argumentos principais. Por unha banda, aseguran que a continuidade das instalacións de Lourizán incumpren a normativa de ordenación do territorio en vigor. Ademais, da Silva lembra que non se están a cumprir cos parámetros exixidos na depuración de augas residuais ou conectarse a un emisario submarino sen autorización. Por último, cuestiónase a conexión para o consumo de auga, dende a que se desvía unha parte cara á fábrica de Elnosa, sen permiso para facelo. Neste trámite, que nos podíamos non alegar e podíamos esperar a que se nos remita o expediente completo que teñen que facelo, bueno, pero xa lle remitimos os informes municipais ao respecto das consideracións sobre as augas residuais, o consumo de agua e a situación urbanística, na que entendemos que o informe urbanístico municipal é preciso e, ademais, que os instrumentos de ordenación do territorio vixentes en Galiza e aprobados polo Parlamento Galego, polo Xunta de Galiza, como son as DOT e o POL, que son os de máximo rango e que teñemos, nos que temos competencias exclusivas, pois non se poden non exercer esas competencias. A concelleira aproveitou a súa comparecencia para informar de que o Concello vende realizar unha inspección na fábrica de Ence en relación a unha denuncia presentada pola realización de obras ilegais. No 2017, Ence nos comunica que non necesita licencia municipal porque a Consellería de Industria lle di que o ter un proxecto sectorial aprobado non necesita licencia municipal. Iso é radicalmente falso. Aínda que sexan obras amparadas polo proxecto sectorial, o ser un proxecto sectorial de iniciativa privada sempre necesita licencia municipal, e así quedou claro na sentencia do Supremo. Comprobado que é certo que se está a proceder á renovación dunhas caldeiras e á modificación dunha cuberta sen as correspondentes licencias municipais, procedeuse á redacción dun informe técnico. Vaiselle remitir este informe a efectos de notificación e de non paralizar as obras e iniciar os trámites para a súa autorización, pois, unha vez pasados os plazos correspondientes no que se, despois da notificación, pois se procedería a dar a orden de paralización das obras por parte do Concello. Primeiro se notifica, se eles paran, e despois que soliciten pois a autorización municipal correspondente, que se dará ou non en función de que esas obras estén ou non amparadas polo proxecto sectorial. Non polo que están modificando, porque se non ten vixencia, non está aprobado, senón polo actual, polo que neste momento está aprobado. A empresa terá un prazo de 10 días para presentar alegacións ao informe municipal e tramitar a licencia correspondente. De non normalizar a súa situación, procederíase a paralización das obras.